Que tal, saudos? Agresión a un sanitario no Hospital do Salnés. Foi en urxencias onde o paciente agrediu a un médico, pero tamén a un vigilante de seguridade e a un dos policías que acudiron para reducilo. Ampliamos de contado xusto despois dos titulares. O Concello da Pobra cometerá unha actuación de emerxencia para consolidar o paseo dos Areos. A administración local optou por esta solución ante o risco inminente de colapso que presenta a estructura. O BNG levou este xoves ao Parlamento os problemas derivados da alta mortaldade de marisco na ría de Muros e Noia a consecuencia dos últimos temporais. Os nacionalistas reclamaronlle á Consellería do Mar actuacións urxentes para paliar o impacto socioeconómico que esta situación está a provocar nestas dúas comarcas. O ensino será o eixo conductor da programación do 8M en Ribadumia. O Concello deseñou unha programación arredor do Día da Muller que se vai prolongar durante un mes. Vai arrancar este mesmo venres cun encontro de mestras en activo e xubiladas para compartir as súas experiencias arredor da educación e igualdade antes e agora. Máis de 120 árbitros de primeira e segunda división están concentrados en Sanxenxo. Os colexiados están a formarse no Concello asistindo a diferentes actividades e probas do Comité Nacional de Árbitros, pero tamén teñen tempo para coñecer a contorna. Hoxe visitaron o Pazo de Quintáns, que acolle o Centro Gastronómico das Rías Baixas. E 7 veciños e colectivos son os galardoados este ano na gala de Meisinos e Meisinas do ano. O Concello organiza a sexta edición deste evento que se vai celebrar o vindeiro día 14 de marzo. A gala estará conducida por Terio Carrera, amenizada ademais con distintas propostas musicais. Asuntos que tratamos agora mesmiño aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Nova agresión a persoal do Servizo Galego de Saúde na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés, en concreto no Servizo de Urxencias do Hospital Comarcal. Segundo explican dende o Sergas, foi antonte ao mediodía cando un paciente con síntomas aparentes de intoxicación e visiblemente alterado accedeu ao centro sanitario para ser atendido. Foi entón cando agrediu tanto a unha médica como a un vigilante de seguridade. Nesta situación deuse aviso á Policía Nacional. Ao chegar, un dos axentes sufriu unha nova agresión no forcexeo co paciente que finalmente foi reducido. Segundo indican dende o Sergas, para conseguilo foi preciso sedalo e intubalo. Dende a xerencia da área sanitaria condenan este episodio de violencia, remarcan que é preciso coidar a quen coida e que, polo tanto, non se van tolerar ningún tipo de agresións verbais ou física aos profesionais. O home xa foi denunciado. Máis actualidade, o Concello da Pobra cometerá unha actuación de emerxencia para consolidar o paseo dos Areos. A administración local optou por esta solución ante o risco inminente de colapso que presenta a estrutura. Un treito do Paseo dos Areos permanece pechado tránsito dado o mal estado en que se atopa a estrutura, con risco inminente de colapso. A pesar de que está avalado e con precinto policial, son moitos os veciños que se saltan a prohibición, co consecuente perigo para a súa seguridade. Policía local en todo momento mantén acordoada a zona afectada mediante valado de obras e cintas de balizamento. Ditas cintas deben ser repostas varias veces ao día e o valado da obra constantemente recolocado, posto que a cidadanía resístese a deixar de usar temporalmente este paseo, rompendo as cintas e pasando constantemente por todo o seu percorrido. A situación de colapso inminente do paseo pode provocar consecuencias fatais para a vida das persoas que transitan o paseo, pese ás continuas advertencias e ao valado da Policía Local. Non esquezamos que, ademais, agora, en marzo, está previsto unha marea moi viva que non sabemos se vai a coincidir ou non con borrascas ou temporais, pero se é así, pode colapsar definitivamente o paseo.
Por esta razón, o Concello decidiu acometer unha actuación de emerxencia para a consolidación da base do paseo, consistente na instalación dunha zapata e inxección de formigón, cun orzamento próximo aos 90.000 euros. Vai a facerse cargo das obras o Concello, con todo o que isto supón. A verdad que temos un presuposto grande para un concello, son 88.000 euros, que, bueno, vamos a ver de onde o sacamos, pero é evidente que temos que tirar para adiante e solucionar este problema, que é un problema moi grave para o noso concello. Hai un risco inminente para a seguridade e pensamos que o mellor é xa comezar os trámites, como xa de feito fixemos, para levar isto por emerxencia, co cal, bueno, pensamos que en 10 días, incluso antes, poden dar comezos ás obras de consolidación que, bueno, que creemos moi necesarias. Antes de optar por esta solución, o Concello contratou coa demarcación de Costas para que se fixera a cargo da obra. Sen embargo, a proposta desta administración pasaría por unha actuación integral de recuperación do espazo natural, que implicaría un longo proceso administrativo, polo que a solución podería dilatarse no tempo durante varios meses ou mesmo ata un ano. O BNG levou este xoves ao Parlamento os problemas derivados da alta mortalidade de marisco na ría de Muros e Noia a consecuencia dos últimos temporais. Os nacionalistas reclamaronlle á Consellería do Mar actuacións urxentes para paliar o impacto socioeconómico que esta situación está a provocar nestas dúas comarcas. A través dunha iniciativa plenaria, o BNG levou ao Parlamento a situación que se está a dar nos bancos marisqueiros de toda Galicia, poñendo o foco especialmente na ría de Muros Noia, debido á elevada mortaldade de marisco a consecuencia das persistentes chuvias e a baixa da salinidade das augas. Despois de recriminarlle á conselleira do Mar, Marta Villaverde, que non comparecera por petición propia, debido á magnitude do problema, os nacionalistas pedironlle á Xunta que dunha vez por todas poña en marcha medidas urxentes para paliar as consecuencias negativas que isto conlevará para a productividade desta ría e tamén para o sector en xeral, como as que lle levan reclamando nos últimos anos, o tendo a negativa sempre por resposta. E vostedes poderán achacarnos o que queiran, poderán chamarnos o que queiran. Agora ben, o que dende logo non van poder decir é que non levamos anos poñendo en riba da mesa propostas para tentar reflotar o sector marisqueiro, basicamente. Dende o protocolo de baleirado e limpeza dos encoros, que cada vez que o traía aquí xa me parecía eu a min mesma unha pesada, pero os pesados eran vostedes votando unha e outra vez que non. Pasando por un seguro colectivo para cubrir as perdas económicas, pola posta en marcha de sementeiras mixtas ou públicas, porque que vai a pasar cando se recolla todo este marisco morto das praias? Tamén quedamos sin semente. Pois ben, virá de fora como toda ou como a maioría da que traen. A conselleira negou falla de actuación, aludindo ao traballo realizado até de agora, co fin de avaliar o impacto real sobre os bancos marisqueiros. Na súa intervención insistiu en que a Xunta actuou con celeridade, sempre en contacto directo co sector. Está a espera actualmente de poder cuantificar os danos para anunciar as medidas concretas a realizar. Ninguén nega a situación que estamos a vivir. Ninguén nega, vostedes non poden negar que os fenómenos meteorolóxicos que estamos a vivir, donde os patróns climatolóxicos están cambiando, está a golpear o sector marisqueiro galego dunha forma moi seria. Pero tamén é certo que a Consellería do Mar está a responder, e iso tampouco pode negar, con plans operativos, con medios técnicos e científicos, con coordinación co sector e con compromiso por parte da Consellería, con un compromiso de mellora continua. Estamos a actuar con dilixencia, estamos a actuar con rigor científico e en coordinación co sector. Xa antes do tren de Borrascas, tiñamos en marcha medidas para seguir fortalecendo o noso sector marisqueiro. Medidas tales como elaborar un plan de acción do marisqueo de cara a 2031, da man do sector, señora Pérez, da man do sector, non dá a entender cousas simplemente para buscar conflito e para buscar confrontación. Da man do sector para que o que pretendemos establecer as liñas estratégicas do marisqueo nos próximos 5 anos.
Bueno, pois precisamente esta situación foi a que levou a propia Confraría de Pescadores de Noia a tomar a decisión de non reabrir a campaña marisqueira prevista pro vindeiro luns 2 de marzo. As mostraxes realizadas polo persoal do Pósito, tanto nas concesións de AP como nas de Afrote, constataron unha elevada mortaldade do marisco. A espera dun estudo máis detallado destes datos, as estimacións apuntan a preto dun 90% de mortaldade de ameixa babosa, un 80% no caso do berberecho e a un 40% no caso da ameixa xapónica. O Cabildo acordou solicitar o cese da actividade por causa maior e posibilitar así que cada mariscador poida solicitar as prestacións ao Instituto Social da Mariña ou outras axudas que poida convocar a Consellería do Mar. O novo contrato de transporte público na comarca do Barbanza implicará un incremento de recursos. Ribeira contará con 5 novos autobuses para adecuar a capacidade do servizo á demanda existente. Reforzarase tamén o transporte escolar, así como a conexión co resto de Galicia. O proxecto de explotación do novo contrato de transporte público por estrada para a comarca do Barbanza implicará unha mellora do servizo en Ribeira con máis frecuencias e autobuses dispoñibles. Segundo explicou a voceira do Grupo Popular, Ana Barreiro, incorporaranse 5 coches máis cunha media de 55 prazas cada un para atender a crecente necesidade de mobilidade, tanto dentro da Bisbarra como para a súa conexión co resto de Galicia. Na conexión entre Ribeira e Santiago, o servicio atenderase cunha liña directa por autoestrada e 30 servicios ao día, con frecuencias cada hora. En segundo lugar, na conexión Ribeira cos concellos do sur da comarca do Barbanza, incorporarase unha nova liña comarcal entre Aguiño e Rianxo, que vertebra a Bisbarra, que permite conectar os núcleos desta zona e facer transbordo con liñas por autoestrada cara a Santiago. Terá unha frecuencia de ata unha hora entre semana. O novo contrato contempla tamén un reforzo das liñas escolares con novos itinerarios e servizos adaptados aos horarios dos centros educativos. E hoxe coñecíamos tamén a renuncia do concelleiro socialista de Rianxo, Miguel Ángel Iglesias, que decidiu abandonar a súa actividade política. O tamén patrón maior rianxeiro fora unha das apostas do actual voceiro municipal, Óscar Rial, ocupando o posto número 2 na candidatura do Partido Socialista nas eleccións municipais de 2023. Segundo explican nun comunicado enviado dende a propia formación, a súa marcha responde única e exclusivamente a razóns persoais ao funcionamento do grupo e as súas responsabilidades como concelleiro. Dende o PSOE quixeron expresar o seu máis sincero agradecemento a Miguel polo seu compromiso e dedicación durante este tempo que estivo como edil. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, falaremos da programación do 8M en Ribadumia ou dos premiados na gala dos meisinos e meisinas deste 2026. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Meis construirá unha pista de pádel e outra de pickleball a carón do pabillón do Mosteiro. A actuación financiarase cunha achega de 105.000 euros da Deputación de Pontevedra. Trátase da totalidade dos recursos que lle corresponden a este concello o abeiro do terceiro Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. Este xoves visitaron a zona o deputado Javier Tourís e a alcaldesa de Meis xunto con outros membros da Corporación Municipal. Alí detallaron que, ademais da construción das novas pistas, vaise a condicionar e humanizar o espazo. En concreto, o proxecto inclúe a preparación da contorna para un novo pavimento, muros de contención, execución de rede de pluviais e soleiras de formigón, así como a instalación de letras indicativas e pintados de novas zonas de aparcadoiro. A Xunta de Goberno Provincial aprobará este venres a inxección económica para esta actuación. Analizamos as demandas dos veciños, o que os veciños nos piden, que queren que levemos adiante no noso concello, e en segundo lugar, porque, bueno, efectivamente, tamén como decía o deputado, pickleball é un deporte que se está a practicar en este concello, que é un concello punteiro na nosa provincia na práctica deste deporte, que o facemos en interior, pero que tamén nos piden poder xogar no exterior nos meses de verán. Desde a Diputación de Pontevedra, pois, este é o terceiro plan de infraestructuras deportivas que se fai, un plan de infraestructuras deportivas por 59 concellos da provincia de Pontevedra. Pois a verdade é que
é fundamental, non? Nos, da Diputación de Pontevedra, somos a Diputación do Deporte. É un dos eixes deste equipo de goberno do deporte. A provincia de Pontevedra é un gran tapete para facer calquer tipo de deporte, sexa náutico, sexa de fútbol, sexa de pádel, do que sexa. O ensino será o eixo conductor da programación do 8M en Ribadumia. O Concello deseñou unha programación arredor do Día da Muller que se vai prolongar durante un mes. Vai arrancar este mesmo venres cun encontro de mestras en activo e xubiladas para compartir as súas experiencias arredor da educación e igualdade antes e agora. O 8M vivirase en Ribadumia durante máis dun mes. O Concello pon en marcha a súa programación co gallo do Día da Muller, poñendo o foco este ano no ensino. O acto central terá lugar o propio 8 de marzo, coa quinta gala homenaxe ás mulleres de Ribadumia. Cada ano en Ribadumia se ven escollendo un colectivo feminino ao que se lle rende homenaxe na gala central que se vai a celebrar efectivamente o 8 de marzo, domingo, no Auditorio de Ribadumia. Este ano o colectivo escollido é o colectivo das mestras. Un colectivo que ademais contará con outras actividades ao longo da programación, arrancando xa este mesmo venres no auditorio cun gran encontro entre mestras do presente e do pasado. Baixo o título Lembranzas das aulas, organizarase un café xuntanza para contrapoñer a igualdade na escola antes e agora. Faremos pois un intercambio, por así decirlo, de opinións e de perspectivas do que foi o ensino con algunhas mestras que xa están xubiladas, que levan pois varios anos xubiladas e empezaron a desenvolver a súa función de mestras no século pasado, e un pouquiño tamén a visión que teñen agora do que é o ensino mulleres, mestras, que están desenrolando ahora mismo a súa profesión e incluso algunhas que se acaban de incorporar a esta profesión. O cartel completase cunha charla sobre saúde mental e proxecto vital o día 13, un contacontos con Cris de Caldas o 26 e a visita de Tarabela Creativa o día 29 de marzo con O que non estaba escrito. O alcalde salienta ademais que o compromiso do Concello vai máis alá deste mes con políticas a prol de igualdade real ao longo de todo o ano. Si convén recordar que o Concello de Ribadumia que ao longo de todos estos meses e ao longo destes anos vimos traballando, de feito en noviembre de 2025 aprobamos o Plan de Igualdade para a Cidadanía en noviembre de 2025. En noviembre de 2025 tamén aprobamos o protocolo de acoso por razón de xénero, tamén en novembro de 2025. Podemos dicir que ao longo de todo o ano e dende fai varios anos vimos formando para a veciñanza en xeral, en particular para nais e pais sobre o acoso e ciberacoso, a violencia vicaria, alumnado, redes sociais e sensibilización baseados na prevención. En mostra dese compromiso, durante o mes de marzo, o Concello porá en marcha a primeira mesa de coordinación institucional fronte á violencia de xénero e o primeiro plan de igualdade de relacións laborais de Ribadumia. Seguimos con outros asuntos. A Avogacía polo Cambio presentou en Ribeira a súa candidatura á directiva do Colexio de Abogados da Coruña. No seu programa destaca a creación dun estatuto xurídico da quenda de oficio e a aprobación da pasarela dos mutualistas ao réxime de autónomos. O próximo 1 de marzo terá lugar o proceso para elixir a metade da xunta directiva do Colexio de Abogados da Coruña. Como xa fixeran nos anteriores comicios, a Avogacía polo Cambio presenta unha candidatura alternativa que ten como principal obxectivo garantir a transparencia na xestión colexial, impulsar a formación e fomentar a igualdade de servizos nas delegacións. Entre os principais puntos a destacar no seu programa figura a creación dun estatuto xurídico da quenda de oficio e a aprobación dunha pasarela ao réxime de autónomos para os mutualistas. O apoio ás reivindicacións en torno á quenda do oficio. Vale? Ahora mesmo pedimos non só un estatuto profesional da quenda do oficio, senón tamén que se retribúe, que se abone todas as situacións a todos os niveis. E por outra parte tamén temos un problema importante que é a mutualidade da abogacía. Hai moitísimos mutualistas da abogacía, está ahora mesmo no Congreso dos Deputados tentando que quen queira poda levar ao reta, ao réxime de autónomos, todas as cotizacións, pode estar aí, non? Pero que queremos que un apoio explícito e real do Colexio de Abogados da Coruña. Non pode ser que o Colexio de Abogados da Coruña siga tendo unha relación comercial como da abogacía, siga tendo un espazo para que un profesional contratado pola mutualidade da abogacía faga a súa laboura comercial e siga tendo unha disposición para que os novos e novas colexiadas se sigan
sigan sendo mutualistas da mutualidade da abogacía, non? Ademais de na sede colexial da Coruña, os socios poderán exercer o seu dereito a voto tamén en Ribeira, aínda que nun horario máis limitado, entre as 9 da mañá e a 1 da tarde. A este respecto, outro dos obxectivos da candidatura alternativa é implementar o voto telemático que xa figura nos estatutos do colexio. Sería muy simple articular el voto telemático, está previsto en los estatutos desde el año 2023, pero no se implementa. No sabemos por qué. Otra cuestión, el voto en las delegaciones. El voto en Ribeira, Muros, Noia, Carballo, Betanzos. Hemos tenido que pelear a lo largo de todo este proceso selectivo para conseguir que se implemente en Ribeira. Nos lo habían denegado, porque lo solicitamos desde la candidatura y posteriormente, ante la presión de varios compañeros de Ribeira, finalmente se ha concedido. ¿Qué pasa con el resto? ¿Por qué no se puede votar en Ribeira? ¿Por qué si quieres votar tienes que hacer uso del voto por correo cuando en la capital sí puedes ir a votar presencialmente? Xunto con Alfredo Losada e Agustín Romai, integran a lista Asunción Fieira, Lidia Bouzas e Esther García. E fondo pesar en Ribeira e tamén en toda a comarca do Barbanza polo falecemento do profesor Olegario San Pedro. Tiña 60 anos, profesor no Instituto número 1 de Ribeira, presidía tamén o Instituto de Mediación Educativa de Ribeira, entidade de referencia na resolución pacífica de conflictos no ámbito escolar. A capela ardente, cos seus restos mortais, está instalada no crematorio do Barbanza, en Xarás. O seu funeral terá lugar este venres ás 12:30 da mañá na igrexa parroquial de Santa Uxía, para a continuación trasladar os seus restos mortais para seren inhumados no cemiterio municipal. Perspectiva inclusiva e diálogo entre historia e creación actual son dous dos piares da programación do Museo de Pontevedra para este 2026. Serán 7 exposicións que se repartirán entre os edificios Castelao e Sarmiento. Manteniendo no, sino mejorando una programación de una altísima calidad artística y cultural, aparte de simposios, aparte de cursos, aparte de tantas y tantas cosas que está haciendo el Museo de Pontevedra, y que os puedo decir, porque lo sé, que estamos ahora mismo como una de las referencias a nivel museográfico, a nivel nacional, sin duda. Ata o 5 de abril estará aberta San Sebastián, Corpo de Beleza e Dor, unha paixón privada. A primeira mostra en abrir as súas portas este ano. Arte en parella, Mercedes Ruibal, Agustín Pérez Bellas, que se inaugurará o 30 de abril, fará un percorrido antolóxico por máis de 100 obras deste matrimonio. E tamén José Freixanes, Eternos son os soños, obra pictórica 2006-2025, que abrirá en xullo para mostrar a obra pictórica que o pontevedrés, recentemente falecido, desenvolveu nas súas últimas 2 décadas de vida. En ambos casos, as exposicións estarán acompañadas de xornadas de conferencias e debates. Esta fórmula repetirase cun dos eventos centrais, a exhibición de A derradeira leición do mestre, o óleo que Castelao pintou en Bos Aires como homenaxe a Alexandre Bóveda tras o seu asasinato polos sublevados na Guerra Civil a partir dun debuxo do álbum Galicia Mártir. Este cadro poderase ver este verán xunto co debuxo orixinal e o manuscrito de Sempre en Galiza, e acompañarase de conferencias e mesas redondas que se celebrarán en setembro. O ciclo Infiltracións, que volverá a poñer en diálogo artistas actuais cos fondos artísticos e documentais do museo, ou a exposición Bifrontes, que renovará a colaboración anual coa Facultade de Belas Artes, son outras das propostas para este 2026. A entidade apostará tamén por chegar a públicos diversos, así levará adiante programas como Empower Parents ou Museo Singular Mirada Plural, iniciativas para xerar debate arredor da arte galega e temas transversais como a realidade dos museos, a conservación e restauración ou visións feministas. 7 veciños e colectivos son os galardoados este ano na Gala dos Meisinos e Meisinas do Ano. O Concello organiza a 6ª edición deste evento, que se vai celebrar o vindeiro día 14 de marzo. Os recoñecidos este ano son Arán Chaval Freiría, unha muller de orixe meisina, que no pasado ano, logo de pechar unha libraría en Cambados, do Concello todo o seu stock que logo o Goberno repartiu entre familias. En segundo lugar, homenaxearán a Miriam Canda Mayo, logo de ter publicado un poema
Mario. Tamén se vai recoñecer a familia Díaz Buceta pola súa colaboración na Festa dos Callos. Isidoro Dios Rodiño é outro dos premiados, carpinteiro xa xubilado, que ten colaborado en distintos eventos organizados polo Concello. Recoñecemento tamén para a coral Xuntanza de Meis polo seu 30 aniversario. Ricardo Fernández Mascato, actual adestrador do Zacande, tamén será recoñecido pola súa traxectoria deportiva. E pecha a listaxe Carmela Núñez García, fundadora do grupo folclórico O Trevo. A gala onde se fará entrega destes galardóns estará conducida por Terio Carrera e amenizada por distintas propostas musicais. Unha gala que puxemos en marcha o primeiro ano que gobernamos, solamente se suspendeu o ano da pandemia, e con esta gala tratamos sempre, cada ano, de homenaxear a aquelas persoas, colectivos, entidades que colaboran ou que levan o nome do Concello aló, ou que tiveron algún tipo de colaboración, tanto presente como pasada. Non é certo que no noso Concello hai moitísima xente, moitísimos colectivos que, a mellor agora non, pero no pasado pularon para que este Concello fose conocido por determinadas cuestións, e creemos que é un evento bonito, que ademais gusta cada ano, é un evento que é un éxito asegurado, sempre se enche o noso auditorio de xente, para conmemorar aquelas persoas que se homenaxean e tamén os anteriores que sempre intentan acompañarnos, non? Máis de 120 árbitros de primeira e segunda división están concentrados en Sanxenxo. Os colexiados están a formarse neste municipio asistindo a diferentes actividades e probas do Comité Nacional de Árbitros, pero tamén teñen tempo para coñecer a contorna. Hoxe, por exemplo, visitaron o Pazo de Quintáns, que acolle o Centro Gastronómico das Rías Baixas. Fixérono en compañía, entre outros, do alcalde Telmo Martín e do presidente da Federación Española de Fútbol, Rafael Louzán. Os árbitros e asistentes da primeira e da segunda divisións españolas fórmanse en Sanxenxo. Máis de 120 colexiados participan nun seminario que se está a desenvolver por primeira vez en Galicia. Quero agradecerle moi sinceramente ao presidente da Real Federación Española de Fútbol e a todo o seu equipo que hayan elegido por primeira vez en Galicia hacer este simposio tan importante del mundo del fútbol en Sanxenxo. Sanxenxo es un municipio pequeño, 43 kilómetros cuadrados, 18.000 habitantes, una gente magnífica, pero tiene una gastronomía y un paisaje inolvidables. As actividades formativas tiveron dous epicentros fundamentais, o campo de fútbol municipal do Rebel e o Hotel Carlos I. Hoxe, ademais, os árbitros e xuíces de liña de segunda división visitaron o Pazo de Quintáns para coñecer o centro gastronómico Rías Baixas. A comitiva sumouse o presidente da Real Federación Española de Fútbol, Rafael Louzán. Estos días estamos aquí porque creo que es bueno que también podáis recorrer distintos puntos de España aprovechando precisamente estos seminarios y espero que llevéis un buen recuerdo de Galicia y sé que al alcalde pues le va a gustar que volváis por aquí, no tanto en un seminario, o a lo mejor sí, pero sí cuando tengáis momentos de vacaciones, pues esta es una localidad o la zona donde estamos o incluso toda Galicia para disfrutar de la misma. No marco deste seminario, os colexiados participaron en xornadas técnicas e diferentes actividades formativas para poñer sobre a mesa cuestións importantes no mundo da arbitraxe, entre elas as intervencións do VAR ou os criterios de interpretación que en ocasións enfrontan a futbolistas, clubs e afeccionados. Somos en el top 3 con Alemania, Italia y nosotros los que más árbitros aportamos a las competiciones europeas. El nuevo equipo del Comité Técnico de Árbitros Español está a la altura también para con vosotros y sé que no está siendo un trabajo fácil porque tenemos que ir consolidando esa meritocracia, esa buena forma física, ese saber estar y sobre todo yo creo que esa comprensión para con los jugadores y también con los entrenadores. Na visita de hoxe participaron tamén o presidente da Federación Galega de Fútbol e o seu homólogo do Comité Técnico de Árbitros. Alcalde, quiero agradecer un poco la hospitalidad que sé que has tenido durante estos días con los árbitros y con todo el estamento para que estas jornadas hayan sido todo un éxito. Agradecemos muchísimo a Sanxenxo, a Telmo por su acogida. Amenazamos con volver. Ademais, asistiron representantes dos clubs de fútbol do Concello de Sanxenxo. E o vindeiro 12 de abril celebrarase unha nova edición da Ultreia, a proba que une Tui e Pontevedra a través do Camiño de Santiago. O trazado completo acada os 52 km, pero a organización mantén as súas 4 marchas dentro do percorrido. As inscripcións para participar nesta 8ª edición continúan abertas ata o 1 de abril.
Aínda falta tempo para o 12 de abril, pero a Ultreia xa ten a maquinaria en marcha para que ese día estea todo listo para que a 8ª edición da proba sexa un éxito. La Ultreia, pues al final aúna un poco, tiene una parte de reto, porque son 52 kilómetros que hay que recorrer. Tiene una parte de convivencia, porque al final son muchas horas que la gente pasa haciendo la prueba. Y tiene una parte pues también de historia, porque es de conocimiento del Camino de Santiago. Una parte de turismo, porque hay mucha gente que viene de fuera de Galicia, que cada vez hay más. Entonces, cada uno lo vive a su manera. O trazado mantense con 52 kilómetros entre Tui e Pontevedra que transcorren polo Camiño de Santiago. A organización repite tamén a posibilidade de dividir o percorrido, completando así 4 distancias diferentes. Poden escoller o curto ata o Porriño, o medio ata Redondela, o longo ata Arcade ou o Ultreia, que levará os participantes ata Pontevedra. Para min Ultreia é o camiño, porque é o camiño de por en valor os nosos recursos, de por en valor o noso país, Galiza, a nosa provincia, Pontevedra e, por suposto, o noso concello, Pontevedra. É o camiño de unir institucións, é o camiño de unir patrocinadores privados e, sobre todo, unidas a través de un medio de comunicación que tendes unha responsabilidade enorme. O circuito ofrece trazados para todos os gustos, dende partes chás como o traxecto de Tui a Porriño a outras que supoñen un reto para os participantes. É o caso, por exemplo, das subidas ao Viso e a da Canicouba. Como médico sé perfectamente y se ve y se identifica perfectamente en los últimos años de vida aquellas personas que realizaron deporte y aquellas que no, porque tiene una calidad de vida distinta y todos los estudios clínicos lo dicen. Por lo tanto, cualquier iniciativa que apoye el deporte está mejorando la salud y eso es algo que no lo puede decir todo el mundo. É unha proba que excede, que pasa do deportivo, como decía, que fomentamos e que cada ano pois nos intentamos superar. E nos superamos porque conseguimos que o camiño nos una a todos, que consigamos que o esforzo e o traballo colectivo nos faga que en un día para recordar. As inscricións estarán abertas ata o 1 de abril na web cronotec.es. Os participantes teñen dereito ao traslado dende Pontevedra, Redondela e o Porriño ata a saída, a unha camiseta técnica, mochila conmemorativa, habituallamento de sólidos e líquidos en diferentes puntos do trazado, así como servizo de duchas e de fisioterapia en chegada e seguros. E así marchamos, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado o programa Orixe Calidade, xa saben, do sector vitivinícola. Graciñas como sempre por estaren aí, adeus.